universo en busca de algún verso. Nos libros a imaxinación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaxinación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaxinación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaxinación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a catro intrépidos cosmonautas para buscar a imaxinación pola galaxia. Sí, buscarémola, buscarémola. Non vos parece que Merliño está algo triste? Terá ganas de volver ao noso planeta. Aínda non podemos volver, temos unha misión que cumprir. Merliño, que che pasa? Ah. Que fas aí tan apartado? Ben, oh, inventaremos un xogo moi divertido. A verdade é que eu quero ser igual ca vós. Ba, nesta nave somos todos iguais, non? Eu non son igual, non son verde. Pero se ti es fermoso así, como es. Pero síntome distinto. Pero a min encántame o teu peliño branco. No inverno seguro que non pasas frío. Se foses como a nós non terías o teu corno máxico. Pois estou pensando en utilizar o corno para facerme igual que vós. Pero entón perderás todos os teus poderes. Dáme igual. Eu quero ser como vós. Creo que necesitamos a ir de excursión. A ver se se relaxa un pouquiño este Merliño. Podíamos aproveitar e visitar as covas do rei Cintolo. Ben, veña. Aproveitemos os últimos teletransportes co corno. Ai. Oh, que bonito é o lago que hai nesta cova. Non sabía que poderían existir ríos e lagos debaixo da terra. Sabedes que nalgún lugar desta cova existe unha bela princesa que está esperando por un cabaleiro valente? Pois seguro que a Fioncho non é. E como se chama a princesa? Chámase Xila. É a filla do rei Cintolo. E que fai aquí? Xila estaba enamorada dun conde e un feiticeiro celoso dese amor enterrou todo o reino do rei Cintolo. Que pasou? Unha rocha pechou a entrada da cova. Estamos atrapados, como a princesa Xila. Recoiro co po de estrelas, imos quedar sen aire. Non sexas paspán, esta cova é moi grande e ten aire dabondo. Tranquilizádevos. Sacarei a pedra co meu corno máxico. Imos á nave. Menos mal que tes eses poderes e non quedábamos aquí atrapados pra sempre. Imos á nave, por hoxe non quero ter máis sustos. Pero non temos libro pra mandar a imaxinación ao noso planeta. Non hai problema. Lida aínda ten almacenada na memoria algún conto. Título: A galiña azul. Autor: Carlos Casares. Ilustracións: Xan López Domínguez. Editorial Galaxia. Lorenzo ten unha galiña azul con cinco plumas vermellas na á dereita. É unha galiña moi bonita e moi rara porque pon ovos de cores. Ata o de agora xa puxo dous ovos amarelos, un rosa e tres verde mar. E ademais, non é unha galiña como as outras, porque en vez de dicir cacaracá, di cocorocó. E iso ten moi preocupadas as autoridades. Tan preocupadas as ten que hai pouco mandáronlle unha carta a Lorenzo pedíndolle que entregase a galiña polas boas. Pero Lorenzo negouse, porque aínda que lle dixeron que soamente era para que a vise un veterinario, todo o mundo no pobo sabe que a galiña van a matar. Resulta que hai pouco saíu o alcalde do pobo falando na televisión dicindo que non se podía permitir que houbese unha galiña azul que poñía ovos de cores, que unha galiña que dicía cocorocó no canto de cacaracá non era unha galiña como era debido. E así pasou que todo o pobo se revolucionou e Lorenzo púxose moi triste porque ata ese momento andaba paseando coa súa galiña moi contento de Lucila, pero agora din que a ten agochada na casa e que a ten pintada de branco. O caso foi que o alcalde mandou as autoridades á casa de Lorenzo para lle quitar a galiña. Pero a que non sabedes que se atoparon cando chegaron alí? Pois resulta que o día antes todos os veciños do lugar se puxeron de acordo e colleron todas as galiñas cantas había no lugar e pintáronas todas de azul e pintáronlle a todas cinco plumas vermellas na á dereita. De maneira que cando chegaron as autoridades non sabían coñecer unha galiña de outra e non sabían cal de todas era a galiña de Lorenzo. O alcalde Manolito Listón enfadouse moito con este asunto e dixo que todo eso se había de acabar o día en que chovera e comezaran a desteñir as galiñas. Pero polo de agora, como aínda estamos a principios do verán e queda moito ano por diante antes de que chova, ninguén no pobo, nin siquera Lorenzo, anda preocupado co tema da galiña azul. Este conto foi moi apropiado. Escoitáchelo ben, Merliño. A galiña azul tamén é diferente aos demais, como son eu. Pois a min gustaríame ser como este. Merliño, se foses coma nós, non nos poderías salvar como fixeches antes na cova. Todos somos importantes e útiles, tal como somos. Gústame poder axudarvos. Estou contento de ser como son. Merliño non é un canciño, tampouco é un gatiño. Tan só é o grande Merliño, cun corno moi chusquiño. Os nenos co corno quero protexer e contos quero lles traer. Pola galaxia buscamos planetas cheos de fantasía e de moitas letras. Merliño non é un canciño, tampouco é un gatiño. Miau. Tan só é o grande Merliño, cun corno moi chusquiño. Co meu corno crear fantasía dáme moita alegría. Gústame soñar e imaxinar entre os debuxos dun conto voar. Merliño non é un canciño, tampouco é un gatiño. Tan só é o grande Merliño, cun corno moi chusquiño. Merliño, Merliño.